o futuro sector textil pasa polo diseño, pasa pola calidade, pasa pola innovación e, máis que nunca, pasa tamén polos mercados internacionais. Temos que seguir facendo unha aposta para que o noso producto poda seguir crecendo nos mercados internacionais e, nese sentido, quero poñer tamén en valor o traballo que se está facendo desde Cointega. Tenemos ahora unha reunión con diferentes empresas do sector, entre a Xunta de Galicia, Cointega e os diferentes empresas, pues estamos a traballar nun objetivo claro que é gañar mercados internacionais, porque xa digo que o futuro do sector textil galego pasa por incrementar a presencia nos mercados internacionais. Nese sentido, seguiremos facendo un esforzo importante e, lóxicamente, o sector tenos que seguir acompañando e estaremos tamén apoiando o sector en ámbitos como a innovación, como o diseño, como a calidade. Estamos desenvolvendo máis de 40 proxectos innovadores aquí en Galicia, que son os que ao final fan que o noso producto poida competir nos mercados internacionais.